de que nos estábamos a asfixiar e de que estábamos precisamente a non sermos capaces de reconducir o camiño da organización na que estábamos cara a unha regeneración por dentro, cara a unha recuperación do proxecto estratégico de participación nacional e social e cara a algo fundamental, cara a sermos efectivamente identificados como éramos identificados hai 15 anos, nos anos 90, nos 80, tamén nos anos 90, cando a xente decía estes e estas son distintos, estes non se venden, estes dan o peito e a cara por nós, aínda que non os votemos, estes son diferentes. Pois iso que estamos intentando nos construir, estamos a construir algo que volva a ser diferente e que ilusione a toda esa maioría da cidadanía do electorado que non cree nos políticos, como decía Amaro, e que realmente é a que está aprendendo, onde está aprendendo a nosa mensaxe, mesmo as enquisas que se fan, intentando taparnos, intentando para que pareza que temos moi pouca forza, teñen que irlas facendo subir pouquiño a pouco, porque realmente a cidadanía que está a agardar por unha mutación, unha remuda, como decimos en galego, como decían nos bailes dos turreiros, para remudar a situación, esa é a xente que di os únicos e as únicas en que podemos fiar son aqueles que nunca nos traicionaron, aqueles que foron capaces de sair alente imperio e emprender un novo camiño, organizar e promover asambleas comarcais abertas, sin consignas, sin platos precociñados, para que fósemos nós os cidadáns os propios protagonistas. E hoxe estamos aquí nunha coalición que rompe absolutamente o xogo que tiñan previsto para o día 21 de outubro. Somos precisamente